O gañador é José Luis Baños de Cos, e a obra leva o título de Cora. Este era o momento no que o presidente da Deputación de Pontevedra anunciaba o gañador da primeira edición do Premio Castelao de Textos Teatrais que impulsa o organismo provincial. A obra foi elixida por unanimidade entre as 43 finalistas por un xurado encabezado polo propio presidente provincial e integrado por 5 persoas de recoñecido prestixio e traxectoria en diferentes ámbitos da cultura e o ensino. O xurado tomou esa decisión por unanimidade, apuntou que destacou a temática social que amosa os problemas do noso tempo, a calidade na escrita reflectida a través dos diálogos e da caracterización dos persoaxes e a axilidade da estrutura. O premio está dotado con 12.000 euros. O certame busca promover o uso da lingua galega ao tempo que se apoia ao sector da cultura, en concreto o teatro. Lóxicamente, darlle un impulso a todo o que ven ca protección, difusión e divulgación da nosa lingua, da nosa cultura, en particular pois o teatro. Outra mostra de apoio por a disposición do sector, en particular, insisto, no do teatro, un instrumento máis. Foi o ano 2025 cando puxemos en marcha o circuito de artes máis escénicas que levou danza e teatro a todos os concellos da provincia. Un premio que ademais se enmarca nos actos que organiza a Deputación coincidindo coa conmemoración do 75 aniversario do pasamento de Castelao. Que vai a ter o broche de ouro este ano 2026, cando no Museo de Pontevedra, dependente da Diputación, se vai a expoñer a obra mestre de Castelao, a derradeira eleición do mestre, que fai escasos meses estábamos o vicepresidente, o deputado de Cultura, máis eu, ali en Argentina, asinando o acordo que vai a permitir que se expoña por primeira vez na provincia de Pontevedra. Ademais, o presidente avanzou que estes premios terán continuidade este ano e xa está en marcha a tramitación dunha nova convocatoria para organizar e entregar neste 2026 o segundo Premio Castelao de Textos Teatrais.